Estrea de baile no novo auditorio de Ribeira, a Escola Municipal de Ballet presentará o seu último traballo que leva por título Bailadoras. A programación cultural de Ribeira conta cunha nova actividade que se desenvolverá esta fin de semana. O recentemente estreado auditorio ribeirense contará sobre as súas táboas coas bailarinas da Escola Municipal de Ballet que presentan o seu último traballo, Bailadoras, co que se pon o punto final a este curso 23-24, acto que se celebrará o sábado 22. O ballet é un linguaxe, igual que a música, importantísimo para comunicarnos co resto do mundo. É un linguaxe que non importa o idioma que falemos, onde vivamos, é un arte que sirve para mellorar non solamente no aspecto físico, sino no compañerismo, todo o que significa a cultura. Bailadoras é unha montaxe que está formada por 10 danzas. Todas elas conectadas entre sí pola música celta. A música neste espectáculo ten moita importancia. Realmente é o denominador común do meu traballo. Sen música non hai danza. O ritmo, o pulso e o acento desta música moi acústica empregada para bailadoras foi a motivación. Intentei recoller as raíces de cando eu era pequena, cando miña avoa me ensinaba a ir ao río a lavar os panos, cando dende pequena nas festas sempre recordábamos, bailábamos e cantábamos. Entonces, Bailadoras necesitaba un auditorio para representar. Coreografía que fará un percorrido polo mar, xa que ao comezo da mesma as bailarinas empezarán a danzar seguindo o vaivén das ondas do mar. Os van a interpretar as redeiras. Estas redeiras tamén aliñoar, é dicir, elas van vestidas de redeiras, cas súas agullas de aliñoar as redes, como fan as mulleres, tamén facerán pequenos guiños a eses traballos das mulleres dos povos que hai en Galicia. Ben, outras danzas reflexarán a dedicación das mulleres que iban a lavar ao río, aos lavadoiros, aos regatos, co frío, co calor. Eso o farán as máis pequenas, que irán de lavandeiras. Tamén hai pezas dedicadas ás mariñeiras. Farán como fadas do mar. Serán fadas do mar e, como o seu nome indica, exercerán como patronas dun barco. Este barco que é como un buque de insignia noso, porque son 3 grupos de nenas moi dedicadas á danza, que lles costa moito ir ás clases despois de vir do cole, e que están moi implicadas. Algo que Ribeiro agradece, ao igual que o papel dos seus pais, e anima a veciñanza a coñecer en primeira persoa a maxia que se agocha en Bailadoras, que será representada polas 30 alumnas da escola.